Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería e Estética de Pontevedra. Os días 27, 28 e 29 de setembro, os profesionais da beleza danse cita no recinto feiral da capital do Lérez. Cursos maxistrais, shows en pasarela, demostracións en vivo, presentación de novos produtos. Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería. Esperámoste. Mi vestidor azul. Un estilo lady romántico con las últimas tendencias para ella y él. Porque el mundo está hecho para ti, en Mi Vestidor Azul te ayudamos a estar perfecto para cada ocasión. Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. Seguimos con vostedes neste derradeiro bloque deste derradeiro programa da tempada de Verán, Verán, pero aínda temos historias que contar e as historias de Galicia que acontecen nesta tempada de verán. Imos agora ata Ribadavia, ali celébrase a Festa da Historia. Xa ven que esta fin de semana temos historia por todas as partes e hoxe toca viaxar no tempo. Hola amigos do Verán, Verán, hoxe viñemos a disfrutar en Ribadavia da Festa da Historia. Hola Miguel. Hola. Sei que eres o presidente da Fundación da Festa da Historia de Ribadavia. Si, tocoume este ano seramente. E bueno, contanos un pouco, a ver que nos podes contar desta festa. Non me digas o que significa para o pueblo, porque veise ben, é un chamamento de turismo bastante importante. Sí. Bueno, como se fai unha festa así de boa? Bueno, esta festa faise gracias ao apoio de todo o povo, non? Os centros de voluntarios, sobre 300 persoas que durante todo o ano traballan facendo decoración, ensaiando para as actividades que se fan, un pouco pois preparando todo isto que hoxe montamos aquí, non? Faise a partir do mes de xaneiro, nomease unha coordinadora que é a que traballa durante todo o ano hasta chegar ao mes de agosto para poñer esta festa en circulación, esta posta de cea medieval que creemos que a xente lle gusta e a prova está, que hai moita xente e todos os anos pois vamos incorporando máis visitantes e iso é positivo. E que é o que máis destacarías desta festa? Desta festa, como che comentei antes, destacaría o espírito que hai na xente do povo, non? É unha festa que organiza esta coordinadora, vale? Nós somos un grupo de xente que nos poñemos un pouco, por decirlo de unha maneira, a fronte da organización, pero temos o apoio de moitas persoas detrás, é dicir, esta festa nós estamos convencidos que o día que non este a fundación, a festa faríase igual. Nos a mellor poñemos os horarios das actividades, pero a festa faríase igual porque se está moi arraigada na población. En que papel vas metido ti hoxe? Pois hoxe veño de verdugo, vou ser o verdugo oficialmente recoñecido polas festas da historia, pola organización da festa, e nada, pois o que se porte mal, o que tire o viño, o que non modea, pois vai a cortarse a cabeza. Este traxe digno de entrevista, contanos de que vas, que papel representas hoxe aquí? Eu sou come piedra, eu vengo de tierras moi lejanas, Vexo-vos aquí todos en grupo, así como moi para disparar e defenderse de que vides vos. Bueno, somos o grupo Gastrafetes de Ballesta, vamos a facer unha exhibición ás 5, no adro de Santo Domingo. E bueno, hai que velo porque merece a pena. É a primeira vez que vides? No, levamos xa 4 anos facendo, pero bueno, cada ano mellor, e este máis aínda. E de onde vides? Somos de aquí, de Ribadavia, voluntarios de aquí. Non cobramos e facémolo gratis. Por dicirche que bueno, nesta festa non se aburre nadie porque está escalonado durante todas as horas hasta as 12 da noite, todo o tempo vai estar facendo as actividades. Yo soy de aquí y encantada con esta fiesta. Viva la Festa de Historia. Bueno, a mí me gusta, sí. La lucha entre caballeros está bien. Es volver a reconocer, bueno, pues la historia pasada nuestra. Que es el primer año que venimos, ella y yo, y nos hace mucha ilusión. Nos gusta mucho el ambiente y sobre todo los puestos de comida que son geniales y las exhibiciones. Muy bien todo.
magnífica, es el primer año que vengo y lo estoy pasando muy bien. Es el segundo año, vine el año pasado y nos gustó mucho, entonces hemos decidido volver. Pues muy bien, una experiencia buena para pasar en familia. Cari, di tú algo, amor. Dile, es mi primer Rivadavia, de muchos más que voy a venir. ¿Qué tal la fiesta? ¿Bien o no? A ver, ¿qué tal la fiesta? Muy bien. Sí, genial. Impresionante. Torneo medieval es la parte que más me gusta de la fiesta de la historia, eso. Espectacular. Además este año que cogimos sitio en las gradas, porque el año pasado estuvimos allí y desde allí no se ve muy bien desde abajo, pero aquí en Pero desde las gradas vamos. Estupendamente. A mí me encanta, lo que pasa es que hace un poco de calor, pero está muy bien montada y es muy bonita la decoración y me encanta la gente que vaya vestida. A mí me ha gustado mucho el hecho de, en plan, todo el mundo vestido así, muy lujoso todo. Muchas actividades. Que está súper bien organizada, me encantó la decoración y todo. Esta é unha das mellores festas da provincia, por eso sempre nos animamos a participar desde o principio. É unha das que máis nos gustan polo tema, pola vila en sí. Sempre vimos disfrazados, pero cada ano vimos dunha facción distinta. Esta ano tocou vikingos, outra vez vimos de medievos, cruzados, este é o noso campeón. A mí me encanta. É unha festa, polo tanto, tampouco costa nada disfrazarse. Que todo el mundo traiga el cuerno a la fiesta, ¿eh? Con vino, por supuesto, es la esencia. Nada, vimos aquí a pasalo ben, o mellor posible, collendo o coche con prudencia e intentando non matarse. Mensaje de la DGT. Invito a toda la gente que quiera seguir viniendo año tras año. Y vosotros, pues gracias por venir hasta aquí. Bueno, Reyes, e hasta aquí a nosa reportaxe de hoxe. Espero que vos gustara. Hasta logo, verán. Hoxe temos un convidado especial con él. Queremos pechar esta maravillosa tempada que foi traballar nesta cidade, en Pontevedra, e agradecerlle a acollida, a colaboración prestada cada semana co equipo de Verán para facer este programa. Está connosco o alcalde da cidade de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores. Benvido. Pois eu encantado de que estuverades aquí todo o verán e esperemos que se poida repetir no futuro, non? Moitísimas gracias pola acollida, ha sido fabuloso descubrir a cidade que parece que a coñecíamos, pero non crea, No, a mí me interesa conocer a opinión de todo o mundo, eu sí que a conozo e a verdade é que estou moi orgulloso do traballo que temos feito entre todos os pontevedreses para facer de Pontevedra unha cidade distinta, unha cidade diferente, unha cidade na que eu creo que se vive de forma distinta e hai unha convivencia e unha cohesión social que non é moi normal nunha cidade. Por poñer un exemplo, esta praza, esta praza hai 8 ou 10 anos, pasaban por esta praza 27.000 coches. Naquel tempo, hai 16 anos, tiñamos feito un estudio antes de entrar al alcalde aquí. 27.000 coches pasaban máis que pola circunvalación da autopista. E deso pasamos a que pasen 300, 500, 1.500, é igual. Porque teñen que facer unha actividade económica, porque viven aquí, porque veñen a facer unha carga-descarga, porque son taxis ou porque son residentes, non? Pero é distinto, os coches conviven perfectamente coas persoas, cos monopatins, coas bicicletas, coa xente. Cos nenos xogando a pelota. O espacio está
feito expresamente con preferencia para as persoas, non? E os coches, pois, que son necesarios van a pasar, pero os que non son necesarios procuramos evitar que pasen, e desde logo a calidade urbana, o ruído, o ambiente, o medio ambiente, os fumes, desaparece totalmente, non? De feito, é unha das razóns pola que se coñece a cidade de Pontevedra, polo casco histórico, que é peonil, porque pódese pasear, porque pódese xogar, a máis a cidade ten premios acadados precisamente por este fin. Claro, premios empezamos co premio de recuperación do patrimonio e posta en valor do centro histórico como un centro moi dinámico e activo, non? E vivo, e despois co premio CERMI de accesibilidade universal, polas 17 federacións de persoas discapacitadas de toda España, que non... E despois xa o premio de Seguridade Vial, da Dirección Xeral de Tráfico, da Federación Española de Municipios, e o último e máis importante, que é o Intermodes, que é o premio de intermodalidade referido aos últimos kilómetros, é dicir, a peatonalización, a forma de desplazarse coa propia enerxía das persoas andando, que é sano para... é bo para a saúde, é conveniente en todos os aspectos. Iso ten que ser un orgullo, non? Propio. Sí, pero eu creo que é unha decisión que eu creo que... Moi valiente, Unha decisión valiente no seu momento, que ten que ser unha decisión política, porque, a ver, eu cada vez estou estudando máis os modelos urbanos, estudando máis a mobilidade, o tratamento dos espacios públicos e tal. Está todo escrito, o sea, todo isto que fixemos aquí non o inventamos en Pontevedra. Está escrito nas normativas da propia Xunta, do Goberno do Estado, do Ministerio de Fomento, incluso de directivas da Unión Europea, pero non se leva a práctica en nada. O coche é o que manda. E iso creemos que non, porque o coche é un instrumento válido, importantísimo, necesario, pero debe utilizarse cando é imprescindible, cando non os espacios públicos deben ser para as persoas. E estamos a falar de datos de seguridade vial que son impresionantes, estamos falando de prácticamente os accidentes están reducidos á mínima expresión, non hai mortos, feridos graves prácticamente ningún, leves moi poucos. Atropelos cero, prácticamente. Claro, pero é que iso é importante, non? Que a xente dice, non, é que son molestos, incómodos, os lombos incómodos. Oiga, mire, estamos salvando vidas e iso hai que botar contas. O problema é que hai algunhas institucións e algúns concellos mesmo que non queren dar datos, sabes? Porque os datos son comparativamente espectaculares con calquer cidade, non? Vostede é médico de profesión. Sí, sí, Iso señor. tivo que ver un pouco, non? Home, sí que ten que ver, non? Porque... Pensou, hai que andar, hai que facer un pouquiño de deporte. Que sí. Eu fago deporte aquí en Pontevedra, Sí. Deixo o coche e ando polas rúas. Sí, se calcula que hai que andar sobre 10.000 pasos ao día. 10.000 pasos ao día, nós temos unha cosa que chama o paso minuto, que con itinerarios na propia cidade e nas sendas do Lere, do Gafos, de maneira que a xente saiba, pois se anda aquel tramo, sabe canto tempo, canta enerxía gastou, etc. É moi interesante. Pero sí que é conveniente, estamos preocupados moitas veces porque os nenos non teñen actividade, que teñen sobrepeso, que non sei, que dixen, mira, pois que vayan solos andando ao cole, que se relacionen cos amigos. Bueno, hai datos en ese sentido espectaculares. Os nenos chegan ao cole moito máis espabilados cando van andando, teñen unha mellor relación cos estudos. Os espectadores de Verán coñecen o Paso Minuto, falamos do Paso Minuto, coñecen o programa dos escolares para que vayan sós ao colexio. É maravilloso a labor feita. No, a min, eu síntome moi orgulloso e eu creo que ademais a percepción dos cidadáns é unha percepción, bueno, consecuente con eso, con facer unha cidade que a todo mundo se nos encha a bota. Debemos facer cidades para os cidadáns. Pero eso é unha frase moi bonita, pero na práctica resulta que o cidadano sempre está nun lado e hai unha preferencia ao mellor de outras cousas, non? E maioritariamente do coche que chega un momento a facer as cidades desagradables, non? É moi difícil, foi, penso, unha decisión moi valiente. Bueno, pero o que sí está claro e o que a xente ten que entender é que, bueno, Pontevedra é unha cidade especial, non? E ten unha xente especial. O sea, tú cando fas unha proposta en positivo, cando fas unha festa como pode ser a Feira Franca, ou cando fas o Antroido, ou cando fas... Boas tardes. Cando fas algo deso, hai unha participación activa da xente. A xente súmase rapidamente, colabora,
Eu estou moi orgulloso da ciudadanía de Pontevedra porque ten un nivel altísimo en ese sentido. Que son moi educados, que ven o seu alcalde, saúdan como ten que ser. Como debe ser. Pois imos ver, nos saímos á rúa para ver que pensaban os pontevedreses de todo este traballo. Imos ver as respostas. Todas foron moi positivas. Alguén hai que ten algo que pero dicir, eso ten que ser así. pero en xeral a xente está moi contenta ca cidade na que viven. ¿Qué opina de que a cidade esté peatonalizada prácticamente se poda ir a pé a calqueira punto da cidade? Foi unha cosa buena, porque antes Era máis difícil andar por Pontevedra, polas calles, incluso as aceras se ensancharon máis e tal. De feito, recibiu un premio europeo por elo, entón, vostede está contento así? Sí, estou contento así. A mí gusta a cidade así porque é unha cidade moi pequena e prefiro que sea peatonal que non que estén os coches nela. Como peatón y gente que practica deporte, Pontevedra me parece una buena ciudad. Luego, como conductor, pues todo lo contrario, ¿no? Porque es imposible meterse aquí con el coche y en ningún lado, y aparcar. Sí, a mí pareceme ben que a cidade, pois, teña máis espacios para as persoas que para os coches. Como visitante que somos de las Islas Canarias, a mí me parece perfecto, sí, sobre todo el casco histórico. A mí no me convence, no. A una ciudad tiene que tener de todo. Estamos contentos, yo estoy contento. A vostede gusta ya así? Sí. Sí, me influye un poquito. E se algún día tes que coller o coche para facer algún trámite e tal, representache algún problema o tema de aparcar e demais ou...? É que prefiro aparcar fora e vir andando. Aparcar non, porque hai moitos parkings. O problema é que hai que deixar o coche no parking e hai que camiñar nada máis. Non me resulta... Bueno, eu vivo aquí, entón desplázome andando. El hecho de que se pueda recorrer la ciudad prácticamente entera a pie, ¿a ustedes les parece bien? Sí, y primero por la salud, porque es bueno caminar, y segundo, por lo menos ves con más tranquilidad, sin problemas de lo que es vehículo, de ver el casco histórico. ¿No utilizas el coche para nada? Dentro de la ciudad no. Pero la gente joven trabaja y te falta tiempo y necesitas el coche para moverte, si no, si vas andando ya no tienes tiempo para nada. A parte Pontevedra ten parkings sendo gratis do outro lado do río e só hai que cruzar o río e xa estás no centro. Yo a pie, coche nada. Coche último, extremo, pero del resto nada. Hombre, pues pontevedreses debíamos estar contentos e orgullosos do modelo de ciudad que temos. Bueno, isto é incomparable. A mellora que bueno, en todo, pues en as festas que as trouxeron para aquí, bueno, todo. El único transporte público que hemos cogido es el autobús, que es para ir a toda la zona de costa. Pues eu estou encantada. Vivo aí abaixo, estou encantada. Pois xa poden ver que en xeral os pontevedreses están contentos ca súa cidade, cas rúas e tamén cos programas culturales, cas festas. Hai que ver, que verán en Pontevedra. Non paramos, o concerto de xas, os 15 bolos, as festas e agora a Feira Franca que está a piques de rematar os preparativos. Un remate final que prolonga de alguna maneira as festas de verán e que desde logo é unha inxección económica para moitos sectores da cidade. Estamos falando de que se moven moitísimos cartos durante todo o ano, especialmente este día, pero hai establecimentos de hostelería que fan a caixa, bueno, é a maior caixa do ano xa. De tecidos, traxes... E hai moita xente que está alrededor da organización da Feira Franca, da vestimenta, dos cursos que se fan de baile, de música, mesmo de moda medieval, etc. Polo tanto, é interesante, foi un acerto no seu día e logo a xente tomou uno como algo propio, moi participado, e eu creo que está dando uns resultados impresionantes. E agora comeza o novo curso político, alcalde, que vai ser interesante, eu penso. Sí, son interesantes todos. Sempre, é verdade. Son interesantes todos. Como se presenta? Bueno, pois nos, claro, estamos a falar xa de que vai haber novas eleccións e, polo tanto, bueno, estamos un pouco, en fin, retomando a actividade despois do verán e con moitas ganas, porque, bueno, eu creo que
hai que dar pasos adiante de cara ao futuro, pasos adiante, máis que pasos xa saltos, non? Nos creo que estamos nun nivel de calidad urbana importante, non? Que hai que seguir mellorando, pero que queremos dar pasos adiante de cara ao futuro con moitas ganas de facelo porque a cidade o merece. Vostede falaba de rematar proxectos. Sí, hombre... Escoitei a vostede dicir, nós temos un programa e temos que cumplilo ata o final. No, ahora mismo está en marcha moitos temas de mobilidade, está o tema do desdoblamento da Avenida de Vigo que vai a ser, xunto tamén coa conexión que vamos a facer en colaboración coa Diputación desde a zona do Marco hacia Montecelo para mellorar ese acceso a Montecelo e Príncipe Felipe e co desdoblamento da Avenida de Vigo e con actuacións tamén no paseo do Río dos Gafos para ampliálo un pouco máis, bueno, pois vai ser un cambio totalmente distinto na zona sur da cidade, unha mellora sustancial, non? Bueno, estamos completando, digamos, que todos os equipamentos culturais nos barrios e nas parroquias, estamos traballando, trasladando tamén eses estándares de calidad urbana do centro tamén a núcleos de centralidade parroquial, estamos intentando que o centro da parroquia que sexa tamén distinto, que sexa onde haxa tamén preferencia peonil e onde están todos os servicios, o colexio, a iglesia, a casa de cultura, o campo de fútbol, pois que haya unha zona de convivencia cidadán, non? Bueno, quero dicir que estamos tamén traballando no tema medioambiental, vendo os resultados tamén da peatonalización a efectos de calidad urbana e de medio ambiente urbano e de disminución de contaminación, de eliminación de gases, fíjate, o tema este dos coches é de 27.000 a 100 ou a 500, eso está, temos calculado máis ou menos que se aforran co modelo peonil en Pontevedra no centro da cidade, bueno, en toda a cidade, do orden de 500 kilos de CO2 por habitante. Esa é unha cifra que xa explicaremos con máis calma, pero é impresionante. E agora queremos dar tamén un paso adiante no tema da recollida de lixo, co tema de fabricación de compost e de reutilización dos residuos orgánicos, que esperemos que tamén en 2 ou 3 anos este funcionando, en vez de mandar todo á incineración, porque creemos que non é o método máis axeitado. Bueno, o sea que temos cantidad de proxectos en marcha para seguir avanzando, proyectando esta ciudad cara fora, porque tamén nos interesa que o turismo e a imaxe da ciudad cara fora, que sempre é unha forma de ingresos, sexa cada vez maior. De feito, este ano hubo un incremento importante do turismo e de xente que ven a Pontevedra de fin de semana, tamén alrededor dos eventos deportivos que podemos comprobarlo nas rúas, nas xornadas de traballo do equipo. Pontevedra sigue sendo aínda a gran desconocida. Xente ven a Pontevedra e dice, oye, pero eu non conocía e se queda impresionada. Entón, falta aínda máis labor de promoción exterior e de que sea unha cita obligada a cidade de Pontevedra cando visitas Galicia ou incluso cando visitas o Estado español. Alcalde, vostede cumpre 15 anos ao frente da alcaldía. Para ano que ven, 16. Para ano que ven, este año 15 anos. Que balance fai destes 15 anos? Son moitos. Sí, son moitos anos, pero eu creo que o balance é un balance positivo. Eu, non son o máis indicado para facelo, eu estou moi orgulloso do traballo que temos feito. Balance persoal. A min personal foi unha experiencia moi positiva. Neste momento, bueno, eu comentaba cos compañeiros ainda hai uns días, non? Temos un equipo de xente que ten unha capacidade de xestión, de traballo, de conocemento da administración por dentro, de saber como sacar as cousas para diante, de iniciativa impresionante. De intertraballo. De intertraballo entre as concellerías. A ver, este é un traballo colectivo. Eu creo que neste momento o Concello de Pontevedra ten un equipo de goberno que probablemente sea difícil de repetir, non? Pola experiencia da xente, pola capacidade da xente, pola capacidade de traballo desa xente, pola súa honradez, pola súa iniciativa, que hai que aproveitar ao máximo, non? E hai que dar ese salto adiante, digamos que na excelencia, na calidade, na mellora da calidade de vida, etc. Temos que aproveitalo o máis posible, a pesar da situación económica que estamos a vivir, é unha situación moi complicada, non? Pero, bueno, aí xa nos non podemos incidir demasiado, podemos incidir na calidade de vida, na calidade urbana e certas cousas, pero xa a cuestión económicas dependen máis de outras administracións, non? Pois, alcalde, foi un placer traballar en Pontevedra, descubrir Pontevedra, amosarlla a toda Galicia, que están encantados, eu sei,
Ojalá podamos repetir, será un placer. Pois seguro que vamos a chegar a acordo para repetilo e nós tamén estamos agradecidos de que viñerades este verán aquí a facer este verán especial na nosa cidade. Vémonos na Feira Franca, claro, pode ser de outra maneira. Claro. Moi ben. Seguro que sí. Pois imos brindar, Moi ben, alcalde. pois brindamos. Veña. Por Pontevedra, hoxe non pode ser de outra E maneira. por Galicia tamén, por todo Galicia, por las Rías Baixas. Por las Rías Baixas. Pois imos E falar... polas Rías Baixas. Pois imos falar... Pódese beber, non? Claro que sí, imos falar precisamente do viño das Rías Baixas porque estivemos na festa do viño do Condado. Ali estivo o noso compañeiro Antonio Blanco. Hola Reyes, hola amigos de Verán Verán, estamos no último día de agosto, estamos no último día das festas dos viños da denominación de orixe Rías Baixas. Hoxe lle toca ser protagonista aos viños do Condado en Salvaterra do Miño, co pai e Río Miño aquí ao lado, un día fantástico de sol, de xente, de ambiente e de moi bons viños, os mellores do mundo. Fundamentalmente para disfrutar, e logo demais son festas que vallen moi ben para dar a coñecer a realidade duns viños puxantes, duns viños que están entre os mellores do mundo, para min, sen ninguna dúbida. É importante que a xente coñeza onde se fai o viño, e que coñeza que onde se fai o viño é a viña vertical da nosa terra, crea paisaxe. Onde hai viñas non hai cemento, e aquí non pode haber Benidorm, isto é Galicia, isto son viñas, isto é Rías Baixas. Estamos tratando de potenciar la zona a través de acciones promocionales de enoturismo, captando nuevos socios, convenciendo a la gente de que hay que trabajar el enoturismo. Cuando los turistas que vienen aquí se van a sus casas, pues esas marcas que han visitado, esas bodegas que han visto, los viñedos, etcétera, se les vendrán a la memoria cuando entren en un restaurante de cualquier ciudad de España o del extranjero. E para mí sí que é unha honra pois poder falar dos viños do Condado porque sempre gustoume, por suposto porque son da casa. Ser pois cofrade de honra en unha festa que leva xa 55 anos de vida, pois en realidade é importantísimo para nós. A nosa comunidade autónoma está acostumbrada pois a que gracias á gastronomía, que é o segundo motivo polo que o turista nos elixe como destino, veñan aquí calquera día do ano. Durante os 365 días do ano poden disfrutar das nosas rutas do viño, disfrutar da gastronomía, da natureza e, sobre todo, combinado co patrimonio. Sinceramente, o que vivín onta noite aquí hasta as 3 da mañán é algo que hasta a mí me sobrepasou. E si estou acostumado a festas, pero a tranquilidade, o ver disfrutar, digamos que a familias do viño, da gastronomía, unha armonía, unha amistade entre todos, e ver aquí máis de 1200 personas ceando tranquilamente e disfrutando do viño, a verdade é que creo que é a alegría máis grande que me dou o sector do viño desde hai 9 anos que me incorporen a él. Puedes consumir todas las elaboraciones que hacen cualquier bodega, ¿no? Nosotros, cualquiera de los vinos que elabora Bodegas Laval lo puedes encontrar en el stand de la plaza. Yo creo que vamos a tener una buena cosecha. Hay que esperar a tener la uva en la bodega y entonces, ¿cómo ha ido? A mí me gusta hablar de cómo ha ido, qué va a pasar. Vendos assim tão pertinho, a Galiza mais o Minho são como dois namorados que o rio traz separados quase desde o nascimento. Deixai-los, pois, namorar, já que o rio para casar, já que os pais para casar e nos dão consentimento. O que máis me gustaría dicir desta festa, que a xente o pase ben e que volvan para o ano que ven. Moi ben, chegou a hora de decir adeus e facémoslo con música da terra, como sempre. Temos con nos, chegan dende a Estrada Mil Grandeira, unha nova formación, benvidos. Moitas gracias. En primeiro lugar, unha nova formación, recupera a música, vostedes din que é máis sensebre, non? A tradición cultural máis sensebre, non? Máis lúdica, máis festiva. Sí, bueno, tocamos todos nunha agrupación
na banda de gaitas de Barbude, e, bueno, fixemos un pouco o grupo, pois, pensando un pouco máis na festa, algo máis non tan serio, non, como a banda. Máis foliada, non? Máis foliada. Chámase, non? Contanos, o nome de Mil Grandeira. Mil Grandeira. Bueno, cando escollemos o nome, tiñamos varios nomes como Tamargueira, bueno, Mil Grandeira é unha árbore, a árbore que dá as granadas, e como somos todos un pouquiño explosivos, pois puxémoslle Mil Grandeira por ese motivo. E xa estades a gravar un CD? Sí, bueno, estamos a gravar un CD en colaboración con un grupo no que eu dou clase, e, bueno, entre os dous grupos, pois estamos, bueno, rematamos hoxe de gravar o CD, de feito. Efectivamente, remataron e viñeron para acá. Sí. Pois moitísimas grazas. Aquí onde comeza a andadura de Mil Grandeira e onde remata a tempada de Verán Verán. Imos escoitaros, pero antes queremos dar as gracias, señores, grazas a todos vostedes por estar connosco durante todo o verán, por atender os reporteiros, por responder cando vos encontrábamos nas festas. Foi un gran placer facer este traballo, facer este programa aquí en Pontevedra, atoparla, mosar e a todos vostedes. E foi un placer traballar con todo o equipo de Canal Rías Baixas, grazas a Canal Rías Baixas, a todo o equipo de traballo que está detrás das cámaras, a Paco, Ramón, a Rubén, a Dani, a David, Juan, Dani, Rubén, que se repiten, a Joaquín Barreiro, a toda a redacción de Canal Rías Baixas, por deixarme abrir esta ventana a toda Galicia durante todo o verán. Verémonos pronto, seguro. Moitísimas grazas. Con vosotros, con Mil Grandeira, decimos adeus. Hasta sempre. Agora, desde Pontevedra, Verán Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome.